En Polingra sabemos que estudar os verbos é moi importante, pero facelo de forma divertida fai que a nosa clase sexa moito máis efectiva. Sabemos que o galego se estuda máis alá das nosas fronteiras, así que atentos a este material porque non é un material que interese solo a galego falantes en Galicia. É un material útil tamén para os que ensinades galego a estranxeiros. Trátase dun tableiro de conxugación de verbos, pero non de calquera verbo, de verbos irregulares, eses que nos traen tolos. Como vedes no tableiro, cada un dos números do dado está relacionado con unha persoa, con un suxeito. Polo tanto, teremos que conxugar o verbo sobre o que caemos na persoa que corresponde ao número de dado que nos tocou. Iremos xogando así progresivamente ata chegar á meta. Con este tableiro podemos conxugar un tempo en concreto, por exemplo, utilizalo para aprender a conxugación do presente, pero tamén podemos utilizalo para practicar os distintos tempos verbais que estudaran os nosos alumnos. Como podemos facelo? Como podemos aumentarlle esa dificultade? Pois simplemente escribindo nun papel os tempos que estudamos xa, vertelos nun bol e que os alumnos teñan que remexer e coller un ao azar para conxugalo no tempo que lle tocou. Como sempre, o link que vos leva ao documento de descarga gratuita está abaixo na caixa de descripción. Dádelle a me gusta, compartide o material cos vosos compañeiros e, por suposto, seguídenos tamén en Instagram e en Facebook, onde subimos distintos materiais. Vémonos para a semana, con máis materiais.